A nos gustaríamos un orzamento brillante, pero non é posible. Non hai maneira de facer, non hai maneira de casar co tempo que nos deixa. Ben, este non é o orzamento que nos queremos, pero é o orzamento que podemos facer. Non podemos facer nada. Entón, isto é un orzamento circunstancial, sin máis, porque temos que cumprir o plan de axuste que vostedes nos deixaron, que non podemos facer o que queríamos facer, non sabemos quando, non sabemos. Vamos a ter que facer cursos e modificacións deste orzamento porque non vamos a deixarnos afogar, eso está claro, vamos a movernos para intentar mellorar este convenio e para o próximo mandato que esperamos que sigamos nós, por menos os que sigamos en política, gobernando, porque vamos a beneficiarnos do que vamos a facer, empezar a facer este ano, que van a ver moi rápidamente. No ano 2021 vai se ver perfectamente. Non lle vou a dar pistas porque xa se han anunciado en día que se van a facer. Entón, en definitiva, nós non podemos facer máis, é dicir, non houve ninguna trilogía, nada por estilo, sencillamente, tuvemos que eses 400, 500 millones que temos que reducir de gasto, reducir en donde? No que podemos reducir en investimento, por desgracia. E en subvencións, que tamén non reducimos. Subvencións que ustedes estableceron no seu momento, deron a maus anchas e, bueno, fixeron o que consideraron oportuno. Pero que nós podemos reducir para cumplir mínimamente con o que nos están exigindo. Mínimamente. Entonces, non vou dicir nada máis neste momento, porque, xa digo, a nos gustaríamos un orzamento brillante, pero non é posible. Non hai maneira de facer, non hai maneira de casar os números, máis con isto, esencialmente reducindo investimento e reducindo subvencións. E é o que hai, de momento. Decir que nese caso ten razón o portavoz do Partido Popular e que a veces a perspectiva cambia, non? De estar na oposición a estar no grupo de goberno cambia moitísimo vostedes o están vivindo porque moitos de vostedes non habían nunca no grupo de goberno. Amador sí que había estado, pero tamén ten que cambiar a perspectiva de cando ves no grupo de goberno de esa oposición, como me pasou a min, nunca había estado en oposición, é a primeira vez, e tamén se aprende moito, e tamén se aprende a ver as cousas de outra maneira, non? Saber recoñecer o que hai dentro para poder expresalo fora tamén é moi importante. Por eso, les digo aos meus compañeros da oposición que esa honestidade que debemos ter con nos mismos, cos nosos compañeros do grupo de goberno, sobre todo con vecinos, é importante porque todos cometemos erros, todos cometemos acertos, podemos facer mellor ou peor, pero as realidades económico-financieras están aí. A culpa non só é dunha persona ou dun solo grupo de goberno. Todo este partido que busca é o presupuesto máis social, a emerxencia social, e a axuda despois do estado de pandemia, todo o que se pode destinar para as partidas do plan social que vai destinadas para aí. É o que buscamos. E tendemos a mão incluso de que iba a ter o noso total apoio a total lealtad de todo o que se poida facer que vai aplicado no ámbito social. Eu penso que hasta aí, penso que todos deberíamos estar de acuerdo, eu penso que estamos todos de acuerdo. Ben decía o Conselleiro de Economía, a herdanza sempre falamos sobre os intereses que nos valen ben ou non. As contas do plan de acción estaban dadas desde o principio, e a herencia que llisamos tamén. Vostedes solicitaron un presupuesto, un crédito de 1.800.000 euros, cousa de que se non estuvera este Concello saneado, non iba a dar. Entonces, eso tamén é unha danza boa que queda. Isto non foi todo de roche. E máis, hai que alegrarse tamén que sin un ayuntamiento se pode heredar, pero as obras están feitas, bendita sea tamén. En eso consiste. Este Concello non necesita de superar, este Concello que necesita de facer obras, e se a veces sobrepasa un pouco unha línea roxa, pues tamén, se as obras quedan, os servicios, os usuarios están contentos, os domicilios están contentos, pues eso tamén é vale. O siguiente presupuesto, queremos entender que por rumbo que leva, pois o mellor vai seguir o mesmo camiño. Xa lle advertí, o mellor sigue o mesmo camiño. E volvo a repetir, señor Pérez Campos, pactouse a decir de que ahora no 2020 ou este grupo de goberno todo, vamos ter un novo presupuesto, a nova sala nova que vamos a facer, este presupuesto vai dar vida a este Concello. Parece ser que ahora veñen recuando de que non, austeridade, non regalaron un pouco de dinero, non temos tal, bueno, de sempre, o populismo de sempre.
non tiveron prácticamente gasto ningún no tema sanitario pola pandemia. Vimos que a inversión que este Concello, porque podíamos decir, mismo este día, oye, pues vamos a hacer un gasto en comprar PDRs para que a xente faga prova do COVID, nos funcionarios e tal, parece ser que ahora a Policía Local vai a fazer. Pero que pasa con estes cargadores? Por que non se poden realizar as medidas sanitarias tamén con eles? Falta medidas sanitarias en certos departamentos tamén, como a Casa da Cultura, que tamén ten unha alfombra higienizante que non se tiene aí fora, pero fora non é. É dicir, como non se tuvo gasto ningún durante este estado de pandemia, que así foi, non hubo gasto prácticamente por parte deste Concello, que lle dan vostedes a cambio nesta crisis, con este novo presuposto que leva o equipo de goberno, cando hoxe, máis que nunca, o equipo de goberno tiña que estar a altura de circunstancias con os veciños e veciñas, que elas xa veron o que tiña que dar con este estado de confinamento. Pois ahora toca os políticos, o goberno, que todos estamos aquí, de tratarle ahora de darlle solucións sanitarias xa máis ou menos que vamos tendo, pero polo menos económicas para solventar e sanear e que a xente poida os seus negocios e as súas empresas salir a flote. Moitas gracias.